España, Grúas Estación, siempre a la altura de sus clientes. Grúas Estación, en la esclavitud, padrón. Más información en el 981 80 35 60 o en la web grúasestacion.com. Ahí estamos con, mira, precisamente, non damos puntadas en fío. Grúas Estación, a escravitude, padrón. Vamos a falar de padrón e vamos a falar precisamente, pois, da Ponte, que un ano máis celebra nesta fin de semana a súa festa grande. Outro ano máis, xa o están vendo no vídeo podcast, e agora vai saudar a todos os ointes, pois está o seu presidente, Fidel Buceta, presidente da Comisión de Festas da Ponte 2026. Benvido. Bos días. Outro ano máis, presidente. Moitas gracias pola invitación, un ano máis, a convidarnos a presentar o noso carteliño, humilde cartel, pero extenso. Bueno, cantos anos levas de presidente? Levo este é o segundo? Terceiro. Bueno, trouxemos antes de nada, tes que permitirme que vos trouxen de parte dos compañeiros da comisión, non é meu, sino dos compañeiros, unha camiseta. Aí está, moitísimas gracias, Radio Líder, camiseta. Este ano toca negro, así. Este ano toca negro, cada ano damos unha temática distinta. Que chulada, Radio Líder, bueno, pois, graciñas, polo detalle, a toda a comisión. Canta xente está metida aí involucrada? Somos, bueno, directamente somos 6 componentes, pero involucrada está media Ponte. 15, 16, 20, 40, sí, xa viche. Bueno, hai que decir que esta fin de semana, 15 e 16, é cando se celebra, sábado e domingo. Agora repasamos a programación e demais, pero xa comenzou. Tanto o cartel, que por certo, o cartel cada ano o fan máis grande. Deixame aquí un momentiño deste a mestiralo. Humilde pero extenso. Humilde pero grande, a ver se cabe no plano. Mentras dime o que pasou o día 8, Fidel. Pois o día 8 tivemos o campeonato de Estornela, que era o 17 campeonato de Estornela, 14 memorial Pedro Jamardo, un home que sempre colaborou coa comisión e a maneira de telo presente con todos nós. E, bueno, un día, a mí personalmente, é algo que me gusta moito, a Estornela. Foi un día onde nos xuntamos todos a xogar a Estornela, fixamos un xantar popular de confraternidade de todos os equipos, onde, bueno, ti estiveche ali participando. Os fantásticos do ukelele era o noso nome, non clasificamos. Pero moi ben, Cuidado, gañamos 2 xogos de 4. Fallaron os compañeiros. Sí. Fallaron os compañeiros. Eu puxen todo... Era a miña primeira vez coa Estornela. E que tal a experiencia? A verdade é que unha... Sí, además... O ambiente que se vive, recuperar algo que tan noso, sobre todo desas comarcas e demais, a verdade é que é moi chulo, Sí, e despois, claro, é un día para xogar a Estornela, fixamos unha comida donde os equipos que se enfrentaron debatían entre sí, despois á noite fixamos un churrasquiño para todos os que se quixeran hacer. Ademais, a Estornela a min sí que me gusta moito porque non é só para os veciños, sabes? Sí. Amigos dos amigos, veciños de outras aldeas, e participa todo o mundo. E sobre todo este ano, as novas xeracións que se están incorporando, os nenos, é algo moi bonito, que os nenos lle den continuidade a isto. E, bueno, despois agradecer a participación a todos os que participaron porque... Había 11 equipos, fallou un de última hora. Fallaron tres. Fallaron tres. Sí, pero bueno, a xente participa, a xente quere que isto continúe e ao final, pois, xa ves, é algo de recuperar as tradicións, conservalas e o ambiente era... A verdade é que sí, este ano algunha foto coloquei por aí, algún vídeo tamén. E bueno, o 15 temos a semifinal e a final. Efectivamente. Xogamos a liguilla. Antes da Bermú, non? Pola mañá. Antes da Bermú, temos o día 15 a semifinal e final de Estornela e o campeonato de Chave. De Chave tamén. Que onte había como 80 inscritos ou algo así, e me imagino que hoxe e mañán vais seguir inscribindo xente. Porque isto que pretende, Fidel, o que se pretende na comisión, recuperar esa a nosa tradición, agora falamos das cucañas e demais, e depois vestilo pois con orquestras, grupos e demais. Recuperado eu creo que xa está. O importante recuperado está, mantelo. O importante é conservalo. Mantelo e conservalo. E a xente gusta de participar. Eu vexo que a xente lle gustan estas cousas e participan nestas cousas. Xente noviña. Claro. E iso que dá continuidade a isto e é o que sin a participación non sería posible. A xente está vendo agora na noso videopodcast a programación deste ano, que ven moi ben. Bueno, xa adiantaches algo, eses pasarrúas pola mañá e demais, terceiro, cuarto posto, semifinais e final do torneo de Estornela, e tamén a Chave. Que máis temos? A ver se non me esquezo de nada, porque
Nós tentamos que haxa actividades durante todo o día, que a xente este entretida e haxa actividades para todos os públicos. E entón, pois vamos a ver, o día 15 comenzamos co Pasarrúas, que vai a dar Xarandeira de Pontecesures, e ao mesmo tempo no campo da Insua vamos ter eso, a semifinal e a final de Estornela. Paralelamente no campo de Insua tamén vai estar co campeonato de chave, que cada vez está medrando máis. Aí sí que temos que agradecer, bueno, o agradecemento ao Concello, e en especial a Chalo como personal do Concello, que dende o primeiro momento, dende o día 1, foi unha persoa que desinteresadamente se participou, e a que non leva, precisamente quen leva o da liguilla de chave do Concello de Padrón, e unha persona que temos que estar moi agradecidos. Despois, bueno, despois temos unha poxa de ramos e temos a sesión Bermú a cargo do Imagi, e despois xa nos vamos á tarde, nos vamos ao partido de solteiros e solteiras, casados, aquí cabe todo o mundo. Aquí ás 6 da tarde tamén no campo da Insua. Xusto ao rematar o partido temos unha exhibición de bailes latinos e modernos a cargo da escola de baile do El Tomasón, os amigos que... Tamén vas participar, me dixeron? No. Teño medo de pisar a alguén. Vale. Son profesionales rapaces e adultos que o fan moi ben, si é digno de ver, a verdade. E despois pola noite, pois xa nos vamos a verbena, que temos os amigos de Unión e Fuerza 75, que están celebrando o seu 50 aniversario, e era unha forma tamén de que colaboraran. Temos outro grupiño que non sale aí, que houve un erro, temos outro grupo de baile, para que haxa música para todos os estilos. Despois temos este grupo tamén Volumen, cunha voz moi interesante a ter en conta, e vai rematar os amigos de Music Box, un grupo interesante a ter en conta tamén. Perfecto. Creemos que así abarcamos un pouquiño de todos. Sábado 15 completiño. Sí, completo dende a mañán á noite. Aquí non hai descanso, un pequeno descanso para comer, o que poida, porque nós sempre estamos liados, e bueno, eso sábado. Intentaremos dormir un pouquiño e o domingo empezamos de novo. O domingo temos Pasarrúas que o fai o Pedrón, o grupo de baile o Pedrón, e despois, bueno, para que se me esquecíame, o día 15 temos tamén xogos para os rapaces. A mañán temos unha cargo de barallocas, temos unha festejol e xogos de auga para os rapaces. Importante tamén. Sí, queremos abarcar todo. Se xunta unha rapazada ali enorme. O dos rapaces é impresionante. E entonces o 16 xa temos os hinchables por rapaces, continuamos con actividade para os rapaces, temos o Pasarrúas que o dá o grupo Pedrón, non quero esquecerme de ninguén. Estuvo vendo por aí Festa da Espuma, que inclúe esa festa infantil. Sí, a festa infantil, que é a mañán e a tarde tamén. Interrómpese despois no momento das cucañas, pero continúa. Vale. E despois temos a sesión Bermú, como sempre, para que a xente baile un pouquiño e faga sitio para a comida, e despois vamos co noso buque insignia, que son as cucañas. Pode ser que a sesión Bermú cada vez remata un pouquiño, xa nos metemos casi na... Sí, é que hai que cortar. É que hai que cortar. A xente custa marchar. É que nos piden que cortemos porque a xente ten que ir comer. Claro. Pero é que... No, é que eu creo que se deixamos así, xa continúa, xa empata. Eu creo que empatamos unha cousa con outra. E despois, nada, vamos cas cucañas ás 6 da tarde. 6 da tarde? 6 da tarde. Eso é o noso buque insignia. Bueno, con 3 bandeiras como sempre, con 300 euros que patrocina a empresa Xelacal, e os trofeos patrocinados por Xoiría Ribeiro, o segundo premio que patrocina Pae Vilar, e o terceiro premio que Somos Publicidade, que patrocina Somos Publicidade con 100 euros. E, bueno, das cucañas tamén nos últimos anos vemos que está tendo continuidade. Este ano por fin vas participar. O ano pasado quedamos así, este ano xa, agora ao vir das tornelas xa... En vez de polas tornelas este ano, deixame ver. Bueno, a ver, empezas un ano vou dar a sorpresa. Este ano. Eu creo que este ano, aparte da Ambodía... Que son moi patos, Nada, pero eso... Pero sí que hai participación, o que dicías o ano pasado, que lembro, a ver se hai mulleres que se animan e tal, algunha foi entrando... Sí.
Non sei este ano. E peregrinos que veñen peregrinos, é verdade. facendo camiño. Están facendo camiño, eu quero participar. O sea, aí tamén temos que estar orgullosos de que a nosa festa tamén contribúe a ser un escaparate de cara ao Concello. E ao final, pois eso, estamos no Camiño de Santiago e é un escaparate internacional porque a xente chama a atención. Xa Padrón ten moitas bondades, pero Sí, oye, que facía o camiño de repente ali Claro, un se atopa pau embadurnao e participei Se e tapa con eso, estive turísticamente, pois ao final é outro atractivo moitas fotos máis. que sacan tamén ese día. E despois, bueno, somos unha aldiña pequena que eses días Canta xente vive na Ponte? Ti tes o dato? non teño cifras, non teño cifras, pero, bueno, Cento e pouco? 100 casas, digo. 100 casas, bueno. O sea, 100 casas ou 100... pero ese día... Pero que casas? Que xente máis colaboradora? Sí, e a xente dos arredores, e aí temos que estar moi... Sin todos eles non sería posible isto, sempre o digo. As cucañas, que é bueno, o emblema das festas. O emblema, sí. Temos o documento este que xa presentamos de 1916 e a xente falas que a persona máis maior da Ponte e a recorde toda a vida. Entonces, que chulo. Non sabemos datar exactamente de onde... Isto non pode faltar, isto xa pode vir aquí un... Non, o que pasa que, bueno, o noso temos as gradas montadas xa, e xa están as gradas montadas para que a xente as poida ver cómodamente, aí sí que temos que dar un agradecemento ao Concello, que a verdade con nós sempre dispostos a colaborar, tanto o Concello como o personal do Concello, xa non só a corporación, sino o personal, todos involucrados con nós. Que chulo que se involucren así tan... Sí, e despois, bueno, empresas, veciños da contorna, é como a participación, xa viches, xa non é amigos, son amigos dos amigos dos amigos, e a nós eso enorgullecenos moito. Hai competitividade dentro da... Hai xente xa clásica, ti és un deles... Pero sana. Pero sana. Porque nos damos a man todos. Sana, eso é verdade. Sí. Eso é verdade. Sí. Hai inscripción previa ou a xente nese mesmo momento que se ve con ganas, que se ve con... Sí, hai xente que, bueno, a última hora, non? Veñen inscribirse, hai xente xa inscrita xusto antes de irnos para o barco, pero hai xente que se anima como estes peregrinos que falamos do ano pasado, que... Oye, podo participar? Que viron tal, podese participar. Sí, está aberto todo o mundo, maiores de 16 anos, 16 anos con consentimento paterno, pero materno está aberto todo o mundo, aquí non hai discriminación de ningún tipo, ao contrario. Un espectáculo, ver, sempre que estamos, a verdade que é un espectáculo tamén poder compartirlle aos nosos seguidores así un anaquiños, porque a verdade que é moi chulo, hai que vivilo ali en primeira persoa. E despois das cugañas, 6 da tarde... Acabas de dicir que vas vivir en primeira persoa. Eso era o que queríamos oír. Está grabado, non? Sí, está grabado. Bueno, a ver... O viviremos como se poida. Iremos vendo este ano foi a Stornela. Sobre a marcha. Foi sobre a marcha. Que máis temos despois das cucañas? Despois das cucañas continuamos ca festa infantil e bueno, despois aí xa temos donde se enche o campo da Inso de rapaces, a carreira do ovo, carreira de sacos, que é espectacular, de onde salen tantos rapaces. Sí. É espectacular e bueno, xusto aí... É moi chulo velos sen pantallas, sen nada, cun ovo, nunha culler, así correndo e ademais, saco, están esperando... Xogos tradicionais. Sí. Está esperando os rapaces e rapazas, está esperando Manuel Solla tamén. Sí. Para facer un pouco de mestre de cerimonias. Sí, porque é o árbitro, é o que dirixe. Creo que deste ano, de feito, ten unha indumentaria para traer, sí. Algo aí. Novidade esta... O hino por aí de resbalón, pero non sei se é verdade ou non, porque... Bueno, que escriba en comentarios deste vídeo podcast... Porque senón non o respetan, tense que facer. Non sei se é un traxe de Guardia Civil ou que é, pero algo traerá seguro. Que chulo, é divertido tamén este momento con toda a rapazada... Sí, bueno, e despois participan os maiores, que esa é outra. É verdade. Que esa é outra. E, bueno, eso, a ver, a mí me gusta moito que os rapaces teñan actividade, porque é unha forma de que os rapaces... lle den continuidade destas cousas. E os rapaces, pois parece que están esperando o día, aparecen todos co seu ovo, aparecen todos... A min gustan moito, particularmente a min gustan. Eso é xusto despois das cucañas, non? Xusto despois das cucañas, acaba unha cousa e empezamos con outra. Que a xente non lle dé tempo a aburrirse. Perfecto. E que máis? Hai algo máis por aí? E despois vamos ca verbena, co grupo Eureka e a orquesta Charleston Big Band. E, bueno, aí esperamos que haxa un ambiente sano como a sempre, divertido e un ambiente de festa. Sobre todo eso, un ambiente de festa. 15, 16 de agosto, xa está fin de semana, xa estamos metidos. Xa está aí metido. Últimos retoques, supoño, pa aquí, para lá. Retoques levamos 2 semanas. Con retoques, sí. E, bueno, eso é o que temos. Nas nosas humildes festas está todo o mundo convidado, por suposto.
E esperamos que a xente, eso, que veña a pasalo ben e a un día festivo, nada máis. O ano pasado, tamén comentabas aquí na radio, que gustaríache que as cucañas tiveran un recoñecemento institucional que avale todo, que vista todo, que lle dé máis solidez, se cabe, a todo isto. Claro, é que, a ver, o recoñecemento télleno. A vistosidade... Social, sí. Claro, a vistosidade... Que é importante. Claro, e a vistosidade téllena. Pero eu penso que habería que ir un punto máis alá. Penso que, e ademais, pois eso, falaba o ano pasado e falaba o ano anterior, estas xuntucas de Pontedeume son as únicas que se fan en barco, entonces, bueno, é algo a ter en conta tamén. A ver, estamos nun entorno tamén moi bonito, sí. Estamos xusto no camiño de Santiago, que, claro, é un aliciente máis porque a xente lle sorprende o tema. De feito, moitos paran e non sei ese día que hora terminan a etapa, pero... Ese día fan parada e, claro, e xa rematan aí. E despois, bueno, a axuda institucional fai falta en todo. Sí. As festas da aldea, como que se estamos deixando un poquinho de lado, e nós aí temos que dar un enorme agradecemento ao Concello que se porta con nós e as empresas e colaboradores que sin eles, Chus, por exemplo, sempre está disponible para calquer chamada, para calquer cousa, personalmente, e bueno, pero sí que nos estamos centrando a mellor quizás un pouquiño nas festas grandes de concellos e tal, e nos estamos esquecendo un pouquiño das festas patronais. E peligran, e é difícil conservar estas festas, moi difícil. Peligran, afortunadamente, porque hai xente como a ti e como a xente que colle o toro polos cornos, fai unha comisión de festas e dedica o seu tempo ao disfrute dos demais. Moito tempo, bueno, eu non, nós, bueno, todo o equipo que está aí, sí, o sea, que iso tamén hai que agradecer. Todo o equipo e os veciños, porque hai xente que non está directamente, pero son os primeiros en colaborar, son os primeiros en botarche unha man para todo, porque senón sería imposible. Nós temos un montón de actividades, un montón de recintos que preparar, cada un para a súa actividade, e todo o mundo está disposto solo a chamar, algúns incluso nin siquiera eso xa se ofrecen, e bueno... Pero, bueno, sí que leva moito tempo, moitas horas do teu tempo, moito traballo, é duro. Tens que facelo con ilusión e de forma desinteresada. Non, ali estaba, no día das Tornela, dende primeira hora da mañá ata última hora, para aquí, para lá, e participando. E clasificando para as semifinais. Estás nas semifinais? Hombre, estamos nas semifinais. Como se chama o teu equipo? Nin idea. Ese é o nivel. Ni idea, non sei... sí, bueno, puxo xuntos, é difícil de pronunciar. Vale, non digas, vale, porque había nomes de todo tipo. Claro, que hai nomes de todo tipo. O Nico, que se chama, un pouco... Sí, bueno, importantes son os componentes. Bueno, importante estas festas, sempre buscamos un oco pola parte persoal, as vivimos en primeira persoa, nunca mellor dito, que importantes son estas comisións de festas. Sempre que ven alguén dunha comisión de festas sempre lle aplaudimos dende este medio de comunicación porque facedes un traballo de verdade, moitas veces pouco recompensado, aínda que neste caso, como ben apuntas, hai moitas empresas, moitos negocios e a colaboración imprescindible pois desa institución local que vela por botar unha man. Todos tirando do mesmo lado da corda para que estas festas sexan un referente aquí tamén na comarca, a nivel que moita xente se achega de Santiago tamén, que me consta. Sí, de feito, hai xente inscrita para a Chave, hai xente inscrita de Santiago. Que tamén hai moita afección, a Chave, como sabes, aquí na capital. Sí, había dous equipos de Santiago, precisamente que iban vir a Astornal e non poderon vir a última hora, e bueno, sí, a ver, e xente de toda a comarca e xente dos alrededores, e aí está, por suposto, está invitado todo o mundo. Pois, Fidel, como sempre, ben explicado, invitar a todo o mundo. Todo o mundo convidado, sí. Este é o cartel, ímolo poñer novamente na nosa pantalla para que a xente o revise por último. 15 e 16 de agosto, actividades para todos os públicos, xa dende pola mañá e rematando pola noite con verbenas. Parabéns a todos eses que aparecen aí e que fan que ese cartel poida celebrarse. Estou falando das empresas, negocios, aqueles que están, aqueles que non están, pero que botan unha man igualmente. Fidel, algo máis que... Pois nada máis, estades todos convidados a vir, se queredes pasar un fin de semana en ambiente familiar, rodeado de amigos e tal, estades convidados. Que paren a tempo se veñen de Santiago, se non chegan a Pontevedra. As portas da Ponte están abertas. Sí, aí, xusto antes de aí, a de Cesures da Ponte, a Ponte. Da Ponte, pero literal. Da Ponte a Ponte. Da Ponte. Que, por certo, que agora falando xa un pouco de outros temas, xa para rematar, que anunciaron xusto ese tramo
da Nacional 550 que pasa pola ponte vai sufrir unha reforma. Sí, parece que se vai para darlle humanizar, máis seguridade, que tamén é un... Sí, parece ser que se vai humanizar as marxes da ponte. Que é necesario tamén, Sí. A ver, a ponte é moi bonita en sí. É moi bonita en sí, é histórica e ademais, aparte de ser a división de Coruña e Pontevedra, e a nosa aldea maravillosa, claro. Pois estamos nun enclave maravilloso. Hai unha, sí, hai un presumir, podo dar fe tamén, hai un presumir de ser da ponte. Cada un sí, pero a ver, eu creo que cada un presume da súa aldea. Cada un presume da súa aldea, cada un presume, non vamos a facer competencia entre aldeas. Que sería importante, a mellor, facer unha competición de Estornela ou de... Un gran prix, así, desto de... entre aldeas. Deixámoslo aí. Será por ideas. Fidel, parabéns, vémonos o sábado e o domingo por alá. Estades convidados. Moitas gracias.